Obradoiro pecha mañá contra o Betis a súa mellor semana. Unha semana que comezou accidentada por culpa das probas PCR, pero unha semana que polo momento ten o equipo invicto e no grupo de cabeza. O principal problema de cara a mañá pode ser a acumulación de 3 partidos en 7 días, despois de tanto tempo de inactividade. Pero os de Moncho Fernández aspiran a que o seu estado de ánimo contrarreste o cansancio. Los estados de ánimo son fundamentales y lógicamente ahora nos encontramos en un momento dulce por haber ganado, pero bueno, yo creo que nos durará hasta hoy, ¿no? Porque hoy ya nos tenemos que meter de lleno en el próximo rival y ya no habrá mucho más tiempo para celebraciones. O estado de ánimo do próximo rival obradoirista, o Betis, pode non ser o mellor logo dunha ciaga estrea de temporada. No seu primeiro partido foi claramente superado por un Juventud que apunta alto neste exercicio. Pau Rivas volveu vestir a verdinegra e liderou o seu equipo con acerto.